Pois boas tardes a todos e a todas. Iniciamos a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 25 de setembro do ano 25. O primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 6 do 8 do 25. Hai algunha cousa que añadir en este punto? Non? Pois damos por esperado punto. O seguinte é o expediente 1859/2025, modificación do orzamento mediante suplemento de crédito 2025/SC/04. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal do día 19 de setembro do ano 25. Cando queira. Boas tardes. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta en extracto deste ditame, cuxa parte resolutiva é a seguinte: de conformidade co disposto no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e artigo 22.2e da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, que se aprobe inicialmente expediente de modificación de crédito 2025-SC04 na modalidade de suplemento de crédito financiado con maiores ingresos sobre os previstos inicialmente para os seguintes gastos: administración xeral, inversión en maquinaria, instalacións técnicas, utillaxe, pavimentación de vías públicas, inversión de infraestructuras e bens, pavimentación de vías públicas, estudios e traballos técnicos nas aplicacións que se indican aí no ditame. O expediente de modificación de créditos adopta a modalidade de suplemento de crédito de acordo co detalle que se indica no cadro que consta no ditame ao cal me remito, cun importe total de 108.330,95 euros. Segundo, que se expón o expediente público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o demandito plazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun plazo dun mes para resolvelas. A Comisión Informativa ditaminou con 3 votos a favor dos concelleiros dos grupos do Partido Popular e as abstencións dos concelleiros do grupo do PSDG-PSOE, o señor Xal Orizales, integrante do grupo mixto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como se dixo na Comisión Informativa, este Concello recibeu a cantidade de 108.330,95 despois de que se nos practicara unha liquidación correspondente á participación de tributos do Estado correspondente ao ano 2023. Con estes ingresos, o que o equipo de goberno pretende financiar as seguintes obras necesarias polos veciños e tamén algunhas peticións da oposición, como é mellora da seguridade vial na Rúa Coruxeira por 14.137,11, a pavimentación da Rúa Nova en Espasante por 48.387,75, o suministro e instalación do reemisor de 7 canais de TDT na Feira e Muiños en Loiva por 32.201,77, a reparación da renovación do reemisor de Couzadoiro por 13.604,32. E non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Boa tarde, compañeiros e compañeiras da Corporación. Desde o BNG non imos cuestionar a necesidade de algunhas das actuacións que se propoñen, que vemos urxentes e necesarias para o benestar da nosa veciñanza e do noso Concello. Fálase tamén nesta modificación de suplemento de maquinaria municipal e todas e todos sabemos que volvemos ter os camións do lixo avariados, co servizo resentido e mesmo tendo que pedir prestados vehículos a outros concellos. Agradamos que esta partida sirva para adquirir un camión novo, pero como non se nos explicou a que se vai destinar exactamente, seguimos sin saber se se resolverá ou non este problema que a veciñanza se queixa continuamente. Tampouco nos opoñemos á pavimentación de vías públicas, aínda que, de novo, non se nos dixo que rúas entran nesta modificación, acabase de dicir hoxe e aquí no Pleno, pero repetimos que se solicitou na Comisión Económica, non se nos deu resposta ninguna, solicitamos a documentación que tampouco se nos deu, e o mesmo pasa cos estudos técnicos, que podemos intuir, agora o acaban de confirmar, que poderían referirse a Beirarúas para conectar Miñaño co núcleo de Santa Marta, mas seguimos en confirmación oficial.
ata o día de hoxe, evidentemente. Son, en definitiva, partidas que podían ter un impacto positivo no día a día da nosa veciñanza. Pero imos ser claros, porque, como xa dixen, solicitamos a documentación destes proxectos na Comisión Económica do pasado vendres. E que resposta recibimos? Pois, segundo o Concelleiro de Obras, que isto era para facer esa obra que pedistes nunha moción, o proxecto e unhas cousas máis. Esa foi a resposta, pero a documentación a día de hoxe non se nos enviou. Documentación, repito, ningunha. E preguntámoslle ao Goberno Municipal se vostedes mesmos recoñecen que algunhas destas actuacións veñen dunha proposta do BNG, como acaban de dicir, como é posible que non se nos dea acceso nin sequera ao proxecto nin a ningún tipo de información. Como queren que exerzamos con responsabilidade a nosa función de oposición se non sabemos en que se van gastar os case 110.000 euros ata o mesmo día de hoxe, pero sen ningún tipo de documentación nin de proxecto. Nós non nos cansaremos de repetilo. O BNG é crítico e imos facer críticas constructivas en positivo. Non temos problema en apoiar investimentos e menos aínda cando responden a demandas que nós mesmos defendemos neste salón de plenos. Pero o que non imos aceptar é que se nos ignore, que se nos oculten proxectos ou que se utilicen as nosas propostas como xustificación orzamentaria sen darnos ningún tipo de información da que solicitamos. Por iso reclamamos, unha vez máis, e van demasiadas, planificación, transparencia e rigor. Que se entrega a documentación cando se solicita e non só a que interesa este goberno. Porque moitas veces, tamén xa se dixo aquí ou fora de aquí, que se nos daba a información, pero cortada. A información que lles interesaba darlle ao goberno, non a que solicita a oposición. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o noso grupo non puido asistir á comisión que se celebrou outro día. Bueno, eu teño unha dúbida, non sei se é un erro, pero a providencia da alcaldía non se corresponde co acordo. Na providencia da alcaldía ven que os gastos ordinarios que se prevé financiar son promoción cultural, inversión en reposición de infraestructuras, se fala de 63.455,99 euros. Eso es un error que se cometió. Bueno, eu digo porque non estuvemos na comisión e tampouco se nos explicou a documentación que temos esta no expediente e, bueno, pois por iso nos xurdiu a cuestión. En todo caso, bueno, pois con todas estas modificacións e suplementos de crédito, a nosotros nos xurde de novo a pregunta de onde está o presuposto. Outro día lembro que pois se ofendían cando o concelleiro, o señor Xal, os chamaba incompetentes. Pero eu non sei como se pode calificar un goberno que leva 3 anos, o 2023, 2024 e 2025, sin presentar presupostos, que estamos prácticamente en outubro, polo que xa vamos tarde para o presuposto de 2026, e aquel borrador que hai xa 30 meses ou máis nos dixeron que ia estar en 15 días, pois segue a ser o que era daquela, unha páxina en branco. Eu penso que incompetente é a palabra que mellor os describe sin ningún xénero de dúbida. Nos non temos nada en contra dos proxectos, seguramente estamos convencidos de que son proxectos necesarios, que ademais van a beneficiar a moitos veciños de Ortigueira, polo que non nos vamos a opoñer a este punto, pero penso que sí que vai sendo hora de que se tomen en serio as súas responsabilidades, e a de facer o presuposto é unha responsabilidade súa como goberno. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, aquí en este caso, pues, bueno, felicitar ao señor interventor pola súa competencia en este caso, porque son 108.000 euros do ano 2023 que se non toma, bueno, a decisión o Consello de Área de Goberno de que pasen ao presuposto municipal o exercicio deste ano, pois pasarían a remanente e os veciños e veciñas non se poderían beneficiar deste caso. Eu creo que isto, de todo punto, creo que é o máis importante, poder aproveitar estes 108.000 euros que se van a emplear en solucionar o problema
da televisión, dos remisores que temos, que xa é unha queixa dos veciños de anos atrás, e agora espero que con isto que xa poidan ter solucionado este problema e que poidan ver a televisión nas súas casas como nos lo piden. Despois, por outro lado, temos o proxecto que son os 15.000 euros, non é obra, a redacción do proxecto das aceras hacia a residencia de anciáns, que é algo que pideu o noso compañeiro Marco Xal, e que, bueno, por un proxecto ten que empezar, e en este caso son 15.000 euros para a redacción deste proxecto, e logo virá a obra e hai que conseguir o diñeiro para facer a obra. Despois, por outro lado, está a obra despasante, que é unha continuación da calle da Rúa Nova, que é unha continuación da obra que xa fixéramos nós no noso goberno e que pensábamos facer hasta o paseo. Logo, é unha cousa que nós tamén agradecemos porque era tamén unha intención que tiñamos en ese momento. Nada, resumo eso, que agradecer ao señor interventor a súa competencia, porque estou seguro que se non traballa en este sentido, isto pasaría remanente e non se podería disfrutar. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Muchas gracias. Bueno, pues como consta en el expediente correspondiente, los gastos que se prevé financiar y para los que no existe crédito presupuestado corresponden a la certificación final y a la realización de varias obras por un importe, como se dijo, de 108.330,95 euros, que se podrán detraer de lo recaudado a expensas de la participación en tributos del Estado del año 23. Para ello se requieren varios documentos, ¿verdad?, de intervención, como la legislación que es aplicable, los fundamentos jurídicos que nos indican que los gastos del presupuesto cumplen los requisitos exigidos en el artículo correspondiente para hacer uso de este dinero. Una vez aprobado el expediente, pues se seguirán los trámites legales. Y como conclusión, según el informe, la realización de estos gastos no compromete la estabilidad presupuestaria y supone la realización de obras y servicios que mejoran y beneficiarán a todos los vecinos y vecinas. Nada más. Muchas gracias. Moitas gracias. Nada, eu simplemente comentar que isto, como ben decía o señor Muras, non solamente do interventor, sino tamén do seu equipo, do equipo de intervención e do Concello final, que foron quen de traballar en este sentido e de poñer a disposición, si así o Pleno o estipula, de 108.000 euros que veñen para facer unhas obras que son moi interesantes, porque a día de hoxe que non haxa ou que non poidan ver todos os veciños de Devesos ou de Loiva ou de moitas parroquias que non poidan ver a tele por culpa de que o retransmisor de esas ondas que son necesarias para poder ver a tele non funcionaba desde fai moitísimos anos. Non é un problema, antes o decía o señor Muras, e é verdad, de fai moito tempo. Entón, isto ven a corrixir ese problema e outros que se pensaron interesantes como grupo de goberno. Eu lle digo simplemente ao señor Xal que o grupo de goberno son 108.000 euros e busca o que lle parece máis axeitado no momento, e seguramente habería outras cousas, pero estas tamén son moi importantes. Vamos logo a pasar a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Prospera o punto, moitas gracias. Pasamos logo ao expediente 1877/2025, recoñecemento de compatibilidade dun traballador municipal para o desenvolvemento da actividade por conta propia. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal do día 19 de setembro do ano 25. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame previo o informe proposta da funcionaria técnica da Administración Xeral do Departamento da Secretaría, que indica así: de conformidade co establecido no artigo 175 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado por Real Decreto 2564 de 1976, propónse ao Pleno a seguinte proposta. Primeiro, autorizar
a Luís Manuel Pena Fraga a compatibilizar o contrato laboral temporal no Concello de Ortigueira na categoría de peón especialidade de limpeza coa actividade privada consistente en realización de actividades agrícolas por conta propia, coas condicións que se indican aí as cales me remito. Segundo, o exercicio de calquera actividade compatible non servirá de excusa ao deber de asistencia ao lugar de traballo nin atraso, negligencia ou descoido no desempeño das súas funcións. As correspondentes faltas serán cualificadas e sancionadas conforme as normas que se conteñan no régimen disciplinario aplicable, quedando automáticamente revogada a autorización ou o recoñecemento de compatibilidade se na resolución se cualifica de falta moi grave ou grave. Tamén procederá a revogación o exercicio de unha actividade privada distinta ou que non se corresponda con esa actitude cos termos expresados no apartado primeiro. Esta autorización decaerá automáticamente coa aprobación da relación de postos de traballo. Terceiro, inscribir o acordo do Pleno no Rexistro Persoal. E cuarto, notificar este acordo interesado. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal acordou por unanimidade ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. En nada que decir. Ten a palabra o señor Marco Xal. Sí, desde o BNG queremos deixar claro que apoiamos plenamente o dereito dos traballadores e das traballadoras a desenvolver proxectos persoais e privados, pero sí que nos gustaría preguntarlle ao goberno local se todas estas liberacións horarias van a repercutir no traballo do Concello ou se se vai complementar con outro traballador esas horas que se solicitan ou non. Pero estamos a favor desta compatibilidade. Grazas. Señor secretario, quere comentar este asunto? Eu penso que é fora da xornada laboral, é dicir, cumple aquí e logo fai outra xornada. Ten a palabra a señora Franco. Sí, bueno, nós como en todas estas solicitudes de compatibilidade estamos de acordo con darlle a compatibilidade aos traballadores. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Muras. E por nosa parte tamén é un dereito que teñen os traballadores e estamos de acordo. Moitas gracias. Non tengo nada que añadir, estoy de acordo. Pois nada, simplemente comentar, como sempre que hai algo desto, pois que se trata dunha solicitude presentada por un traballador que é personal laboral temporal no Concello de Ortigueira para exercer actividade privada por conta propia, e o informe xurídico é favorable e a aprobación de compatibilidade por reunir os requisitos previos pois na legislación vixente, por lo tanto, nada que añadir. Votos a favor? Unanimidade. Prospera o punto. Pasamos logo ao expediente 1952/2025, moción presentada polo Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, interesando se redacte un novo regulamento de aproveitamento de terreos con instalacións vinculadas a hostelería e restauración. A presente moción someteuse a ditame da Comisión de Facenda, Patrimonio e Persoal, pero non se acadou xa que se advertiron que todos os membros presentes se estiveron, todos os membros presentes na comisión. Ten a palabra a señora Franco Martínez para dar leitura á moción. Moitas gracias. Ben, o aproveitamento de terreos con instalacións vinculadas á hostelería e restauración réxese en Ortigueira por un regulamento do ano 2004. Este regulamento ten máis de 20 anos e a súa obsolescencia provoca que leve moitos anos sin aplicarse. A non aplicación do regulamento provoca a total indefensión dos empresarios de hostalería do noso Concello que, como estamos a ver nos últimos días, provoca que se algún veciño denuncia unha terraza particular, esta non só ten que levantarse, senón que se expón a multas exaxeradas como está a ocurrir con un local concreto en Ortigueira. O Concello de Ortigueira non aplica o regulamento, pero sanciona por non cumprilo, o que é un absurdo. A propia administración que non regula para que os hostaleiros poidan cumplir, sanciona por non cumplir. Creemos que é urxente a redacción dun novo regulamento que permita a legalización das terrazas de hostelería e que permita ter aos empresarios a seguridade xurídica que a día de hoxe non teñen. Por todo isto presentamos a este pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a redactar un novo regulamento de aproveitamento de terreos con instalacións vinculadas á hostelería e restauración.
Segundo, instar ao Goberno municipal a acordar ese regulamento con todos os partidos políticos presentes neste pleno, así como coas asociacións que representen aos empresarios da hostelería deste concello ou cos propios empresarios. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu como parte do Goberno non me opoño a un novo reglamento para facelo, se así consideramos que se van solucionar todos os problemas. De feito, ese novo reglamento, como vostede sabrá, vai a consulta pública de todas as persoas, non só que representen a hostelería, senón de toda a veciñanza cas súas aportacións. Por outro lado, centrándonos na terraza que vostede comenta, estáse aplicando un reglamento vixente a raíz dunha denuncia de un particular que a intervención e mediación da Valedora do Pobo que hai que dar traslado e que hai que cumplir ca lei como así o estipula, e ese reglamento, recordo, está en vixencia e por eso, por parte do Concello, hai que cumplir ese reglamento e por eso se fixeron todos os trámites cumplindo a lei e asesorados evidentemente polo secretario deste Concello. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, desde o BNG queremos comezar recoñecendo unha realidade evidente e xa coñecida por todas e por todos, e é que o regulamento de terrazas en Ortigueira, aprobado no 2004, leva máis de 20 anos sen actualizarse e sin aplicarse desde fai varios anos tamén. Mesmo no 2015, cando se aprobou unha lei que obrigaba a revisar aspectos da ordenanza, o Concello deixou pasar a oportunidade. Isto é unha mostra clara da desidia dos sucesivos gobernos municipais, tanto do anterior como do actual, que foron deixando o problema guardado nun caixón ata que, de repente, estoupou este ano. E cal é a consecuencia? Pois unha situación bastante surrealista, non? Hai normativa clara, non hai normativa clara e actualizada que permita cumprir, pero ao mesmo tempo sancionase os negocios por non cumprila. Así créase unha indefensión, inseguridade xurídica para o sector hostaleiro e tamén malestar na veciñanza. Convén lembrarlle ao Goberno municipal unha obviedade. A hostalería é un pilar fundamental da nosa economía. Xera emprego, atrae visitantes, dinamiza o comercio e dá vida ás nosas rúas. O que precisa este sector é estabilidade, reglas claras e a seguridade de que pode traballar con tranquilidade, sen medo a sancións desproporcionadas nin a denuncias arbitrarias. Por iso, compartimos o espírito da moción que se presenta hoxe. É imprescindível poñerse a traballar de forma urxente nun novo regulamento de terrazas, que conte co consenso de todas e de todos os grupos políticos e coa participación activa das asociacións empresariais e dos propios hostaleiros. Só así teremos unha normativa moderna, adaptada á realidade actual e que dé a seguridade a todas as partes. Pero tamén quero ser realista, señora Franco. Vostede confía en que este goberno redacte esta ordenanza? Permita dubidalo. Levamos meses agardando pola ordenanza de benestar animal, pola do GES, pola das autocaravanas, etc. E seguimos agardando. E que fixo o goberno cos orzamentos? Prometeron un borrador cada 15 días desde que entraron a gobernar e un calendario de reunións fai 2 meses. E sabe como a min cal é o resultado? A nada máis absoluta. Así que non podemos ter moita fe en que se poñan mans á obra, a pesar desta moción, da presión política e do malestar social que hai hoxe mesmo nas rúas de Ortigueira e tamén no sector hostaleiro. Disto volvemos ao debate central. A cuestión das terrazas non é só un tema empresarial, ten que ver co uso compartido do espazo público. Todas e todos desfrutamos das terrazas, de podermos estar fora e gozar das rúas. Pero isto debe conciliarse co dereito da cidadanía a se mover livremente e con seguridade. E todo isto implica garantir a accesibilidade ás persoas con mobilidade reducida, as que usan cadeira de rodas ou as familias con carriños. O espazo público é de todas e de todos e non pode acabar convertido en apropiación privada. Por iso, desde o BNG tamén queremos propoñer varias cousas. Que o novo regulamento estableza un equilibrio real entre o apoio á hostalería e respecto á cidadanía, garantindo a accesibilidade, dereito ao descanso e a armonía urbana, aprobar unha moratoria provisional das sancións
que paralicen as sancións e que as retiren, mentres non se aprobe a nova normativa, salvo en casos de risco evidente para a seguridade que non están ocorrendo, e non se pode castigar a quen non ten un marco legal claro o que acollarse. E 3, crear unha mesa de diálogo coa hostelería, cos técnicos municipais e con todas as forzas políticas aquí representadas neste pleno para elaborar de maneira compartida e consensuada un regulamento novo. En resumo, apoiamos esta moción porque responde a unha demanda xusta e urxente e Ortigueira precisa un regulamento claro e moderno que poña fin á incerteza, que apoie a hostelería como motor económico, pero que tamén respete os dereitos da veciñanza e garanta que o espazo público chega a ser de todas e de todos. Por todo isto, o noso voto será favorável. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Ben, bueno, a nós, e a min como alcalde, como está neste Concello dende o ano 2015 hasta o ano 2023. E dende o 15 ao 2023, no tema de terrazas, pois pasei por varias situacións. Entre elas, algunha manifestación, algún aviso de cacerolada, bueno, unhas cuantas cousas, non? Pero, bueno, en realidad, non é que pola nosa parte houbera unha deixadez, nin un ánimo de decir pois vamos a perxudicar o sector de hostelería, o sector de cafeterías, terrazas e demais. O que fixemos no seu momento foi intentar falar ca xente, facerles entender o que tiñan que cumplir, tanto a nivel de accesibilidade como a nivel económico, e que pouco a pouco se foran adaptando a lei e adaptándose á realidade que hai, non? No medio de todos estes anos, 2015 e 2023, pasamos época de COVID, soportouse toda esa situación, axudouselle a hostelería todo o que se puido, aguantando tamén o que nos foi caendo, e eu creo que aquí temos que analizar un pouquiño todo o tema. Por un lado, temos o tema dun regulamento, o regulamento do ano 2004, que hai que actualizar e é necesario actualizar, estou de acordo. Por outro lado, temos a lei de accesibilidade, que todos sabemos o que é e todos sabemos que a temos que cumplir. Xa non é só que dentro do Concello, sexa o goberno actual ou sexa o anterior, diga o que hai que facer, senón que todo o mundo sabe que unha acera pois, hai que deixala libre, que un paso a un portal hai que deixalo libre, e como eso moitas cousas máis. Entón, creo que todas estas cousas sabémoslas todos, tanto no Concello como na hostelería. Se sabe que hai que cumplir con todo isto. Igual que as tasas. É o mismo. As tasas non é o Concello, isto gústame deixalo claro porque eu tamén fui un alcalde e tamén estive aquí neste ayuntamento, en alcaldía gobernando. O Concello non ten que ir a cobrar a nadie as tasas das terrazas, a nadie. Son os propios hosteleros os que teñen que facer a súa declaración do espacio que ten ocupado e o Concello o que fai é comprobar que eso sexa verdad ou non e aclarar esa situación. Logo, con isto quero dicir que non é culpa do Concello nin antes nin agora. Que hai que actualizar o regulamento, estou de acordo. Que hai que estar ao día no pago de tasas, estou de acordo. E a obligación é de quen está ocupando o espacio público e o que está ocupando o espacio público ten a obriga de vir a liquidar os seus metros cuadrados, as súas mesas e as súas sillas, non? E ten que cumplir ca lei de accesibilidade. Cando agora se redacte outro regulamento, que vai pasar? Pois que a maior parte das terrazas que hai en Ortigueira non se van a poder poñer. Non se poden poñer, pero unhas xa é imposible poñer. As que están nas aceras, toda na carretera general, sabemos que non hai posibilidade de poñer aí unha terraza, nin mesas, nin sillas, nin nada. Co cal todos eses negocios saben que despois de que entre en vigor este regulamento, xa ahora mismo, en cumprimento da lei de accesibilidade, que non poden poñer, teñen que retiralas. Eso está claro. E despois hai outras zonas importantes, a Alameda o mismo. A Alameda tampouco pode haber terrazas. Na Alameda, mentres tanto, a rúa que pasa o que é a travesía da Alameda non sexa peatonal. Logo hai pasos que dar antes de todo isto, non? E despois hai cousas que ao mellor podemos solucionar. Hai zonas onde ao mellor, como fan outros sitios, na zona de estacionamento de coches, pois podese poñer unha terraza. Aí sí que nós, dentro do Concello, pois podemos
axudar a algúns establecementos de hostelería, que é a nosa función, é un sector que temos que apoiar de principio a fin, igual que se fixo con outros sectores do Concello. Pero, bueno, eu resumo que aquí temos que colaborar todos. Ten que colaborar o Concello e teñen que colaborar os empresarios de hostelería, axudarse para que isto vaya o máis áxil posible e facelo da mellor forma, perxudicando o menos posible, que foi o que se fixo hasta ahora. O que se fixo hasta ahora foi axudarle a xente a que traballara, que tuvera os seus ingresos e que pudera desenrolarse económicamente. Pero, bueno, eu, polo menos por parte miña, nos anos que estive de alcalde, en ningún momento houve unha deixadez voluntaria de dicir, bueno, isto, pois, que queda aí e xa se solucionará. Sabíamos que en algún momento había que actualizar todo isto, pero temos que estar todos de acordo e facelo da forma máis amistosa posible, que de eso se trata. Nada máis, señor alcalde. Muchas gracias, señor Muras. Tiene la palabra el señor Cartelli. Muchas gracias. Yo creo que yo personalmente poco puedo añadir más a todo esto que se ha dicho. Esto surgió a raíz de una denuncia de un vecino a un hostelero. Esto fue en instancias superiores que lo comunicaron y nosotros tenemos que cumplir la ley, todos tenemos que cumplir la ley. Y veo que existe, no puedo estar en lo que se ha hecho en tiempos pasados, porque yo lo desconozco en época de COVID, etcétera, pero veo que hay un reglamento y una ordenanza fiscal. Creo que no nos oponemos a hacer un nuevo reglamento actual para que nadie se sienta perjudicado, entre dentro de la ley, con representantes de los hosteleros y de los vecinos, los representantes técnicos correspondientes que nos irán dirigiendo cuál es el camino legal a seguir y el grupo de políticos que creamos necesarios, reunirnos entre todos. Yo creo que eso es lo que a mi leal saber y entender tenemos que hacer, que nadie salga perjudicado dentro del cumplimiento de la ley. Gracias. Muchas gracias, señor Cartelli. Señora Franco. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, quero comenzar agradecendo un pouco a todos os grupos o espírito co que se manifestaron, porque entendo que estamos todos de acordo en que isto é necesario. Ainda que este problema, como se comentou aquí xa en distintas ocasións, ven de lonxe, nosotros decidimos presentar esta moción a raíz, efectivamente, do problema dun local de hostelería ao que se está sancionando por non ter a terraza legalizada. O problema é que en Ortigueira ningunha terraza está legalizada porque o regulamento non se aplica dende hai moitos anos. Un regulamento efectivamente feito no ano 2004 que non recolle normativa posterior, como se comentaba aquí, que deben cumprir as terrazas que ocupen espacio público. Esta non aplicación do regulamento está a causar problemas de agravios comparativos entre os distintos locais, xa que, a pesar de estar todos nas mesmas condicións, hai só un ao que se está sancionando. Un local, por certo, que recolleu máis de 800 firmas, que as teño aquí, 800 firmas de veciños de Ortigueira, na que solicitan ao alcalde do Concello de Ortigueira que inmediatamente, coa máxima urxencia, legalice as terrazas instaladas e vinculadas aos negocios de hostelería abertos ao público no Concello de Ortigueira. O que pedimos nesta moción non ten que ver realmente co cobro das taxas, senón coa regulación. Para que se poidan cobrar as taxas, primeiro, as terrazas teñen que estar legalizadas e a regulación ten que estar acorde á normativa. Como dicía antes, hai normativa de administracións superiores, normativas relacionadas coa accesibilidade, que todas as terrazas teñen que cumprir. Pero en Ortigueira, nos últimos tempos, Ortigueira, xa o vemos noutras cousas, nos aparcamentos, en fin, en outras moitas cousas, pois estáse a convertir, por desgracia, nunha cidade sin lei. Isto non é de agora, como decíamos antes, é verdade, isto xa ven de anos atrás, nos que se decideu que era moito mellor non facer nada, mirar cara a outro lado e deixar aos hostaleiros sen ningunha seguridade xurídica nas súas terrazas. E agora nos atopamos co problema de que a regulación en Ortigueira está obsoleta, que ningunha terraza está legalizada, o que compromete totalmente a seguridade xurídica dos hostaleiros, e que os mesmos están sometidos á arbitrariedade
de que pola denuncia dun veciño unhas terrazas son sancionadas e outras non, a pesar de estar todas na mesma situación irregular. Decía a señora Rego que hai que cumprir a lei, sí, pero todos teñen que cumprir a lei, non só un establecemento. Como decía antes, o último regulamento aprobado é do ano 2004. Dende entón pasaron varios alcaldes, distintos partidos, pero o resultado é o mesmo. As terrazas están todas en situación de ilegalidade ou de irregularidade, porque a Administración e os distintos gobernos decidiron mirar cara a outro lado. Tanto PP como PSOE son responsables deste problema. Tanto o señor Muras no seu momento como vostedes, o goberno Calvín Rego, agora son responsables desta situación de irregularidade das terrazas por non querer afrontar ata agora este problema. É verdade que vostedes son expertos en non querer afrontar os problemas. Como decíamos antes, non hai presuposto porque non queren ter que falar coa oposición para chegar a acordos, porque xa o dixeron vostedes incluso neste pleno que non presentan o presuposto porque xa saben que vamos a votar en contra. Non hai plan xeral de urbanismo, porque non queren afrontar o problema, porque saben que terán moito traballo cos veciños, porque haberá que decir que non a moita xente e porque saben que require de moito traballo e moita dedicación e vostedes non teñen tempo para isto. Tampouco este problema do urbanismo é de agora, o problema xa ven do goberno do señor Muras e vostedes o que fan é seguir coa mesma política do señor Muras de non facer nada e de non afrontar os problemas. E así poderíamos seguir, pois como comentaba antes o compañeiro Marco Xal, coas ordenanzas que están no caixón, as de emerxencias, a de benestar animal, a das taxas polas barras do festival, etc. Viñeron vostedes a cambiar as cousas e non son capaces de cambiar ningunha sola das formas de facer política do señor Muras. Non sei se é porque non saben, non sei se é porque non poden ou simplemente porque non queren. Pero a realidade é que fan vostedes exactamente o mesmo que se leva facendo neste Concello os últimos mínimo 15 anos, que é nada. E o non facer nada, o que provoca é que teñamos que ser os veciños os que impartamos xusticia, o poño entre comillas. Temos que ser os veciños os que denunciemos situacións irregulares porque vostedes, que representan a Administración, non o fan. Vostedes que son os que teñen os medios, teñen a policía, teñen os funcionarios, non fan nada e obrigan de alguma maneira a que sexan os veciños os que denuncien. E a súa inacción provoca que as rencillas ou os problemas entre veciños sexan os que decidan a quen se sanciona e a quen non. Hai tres cousas que me preocupan enormemente con esta non regulación das terrazas de hostelería. A primeira é o mirar cara a outro lado da propia Administración. A segunda é a injusticia de que cando a Administración mira cara a outro lado non se trata a todos por igual, o que provoca situacións totalmente inxustas, xa que na mesma situación de ilegalidade ou irregularidade uns establecementos son duramente sancionados e outros non. Non sei por que me mira con esa cara, señora Rego, porque creo que non estou dicindo ningunha mentira. Terceiro, que a propia Administración que nin regula, nin controla, nin legaliza, sancione de forma totalmente exagerada, dando prazos de 24 horas para legalizar algo que o propio goberno municipal non quere legalizar. Como pensan vostedes que un prazo de 24 horas pode ser suficiente para que un local faiga todas as reformas necesarias para adecuar a terraza a unha normativa que nin o propio Concello ten actualizada? A Administración ten que regular e ten que facer cumprir a normativa para que todos poidamos ser iguais fronte ás leis. O que está a ocorrer agora mesmo en Ortigueira é gravísimo, pero sobre todo é moi inxusto. Por iso é imprescindible redactar un novo regulamento axustado á normativa vixente e que poida dar cobertura legal ás terrazas. Hai que regular as terrazas polo ben de todos, dos veciños, dos locais, do turismo, dos empresarios e dos traballadores da hostelería. Pero, sobre todo, hai que regular e facer cumplir o regulamento porque é a nosa obriga como políticos. E quero comentar varias propostas do que podemos facer a partir de agora para solucionar este problema das terrazas. En primeiro lugar, activar un réxime transitorio para que as terrazas se poidan adecuar ás normativas xa establecidas a nivel autonómico en canto a criterios de accesibilidade e paralizar, na medida do posible, os expedientes sancionadores para dar tempo aos empresarios a que poidan adecuar as terrazas a esta normativa. En segundo lugar, facer reunións sectoriais con asociacións e con todos os empresarios afectados para poder adecuar o regulamento
á realidade do noso concello. Se comentaba antes aquí, ao mellor, pois hai sitios nos que pode ser necesario ter que peatonalizar diversas rúas en distintos horarios ou en temporada de verán, ou habilitar efectivamente zonas de aparcamento ou outras opcións ou solucións que se poden recoller de outros concellos que teñen tamén esta normativa e que se adapten á realidade de Ortigueira. En terceiro lugar, facer unha labor didáctica e informativa sobre a necesidade desta regulación que afecta ás terrazas tanto para a legislación a nivel municipal, autonómico ou estatal. En cuarto lugar, facer un calendario de traballo con reunións periódicas cos partidos da oposición para poder presentar un regulamento ao pleno xa acordado entre todos. A tempada alta de terrazas pois comenzará na próxima primavera, polo tanto temos tempo de traballar neste regulamento, pero sí que é necesario poñernos a traballar xa. E quero facer unha última reflexión. Cando aceptamos o cargo de concelleiro, prometemos ou xuramos todos que íamos cumprir e facer cumprir a lei. E vostedes non o están facendo. Igual que non podemos construir un edificio de 15 plantas no Piñeiral de Morouzos porque a lei non o permite, a regulación e a legislación sobre as terrazas e sobre a accesibilidade tamén hai que cumprila. E tamén hai que facela cumprir. Non pode haber leis que fagamos cumprir e outras coas que facemos a vista gorda. Porque esa arbitrariedade, á hora de aplicar a lei, provoca a indefensión dos veciños e a desigualdade fronte á lei. E que sexa a propia administración a que este provocando esta injusticia é totalmente intolerable e denunciable. Por todo isto pedimos que se teñan en conta as nosas propostas, que se redacte, que se consensúe e que se aprobe un novo regulamento para as terrazas e que, mentres tanto, se lles dé tempo aos locales para adaptarse ao mesmo. E tamén pido, por último, que asumamos as nosas responsabilidades. As leis, como decía, están para cumprirse. Non son un capricho, non son algo que vostedes poidan decidir ao seu criterio si cumprir ou non, ou si facer cumprir ou non, porque pois poidan perder votos ou porque pensen que lles pode xerar algún problema con algún veciño ou simplemente porque lles resulte un incordio. E se non queren asumir a responsabilidade de facer cumprir a lei, penso, a criterio particular, que non están vostedes no sitio adecuado. Moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Franco, para vir aquí cunha moción buscando apoios, oye, a mellor maneira. Pero, bueno, dicirlle simplemente unha serie de cuestións antes de ir ao fondo. Vale, vostede que veña aquí a dar leccións de todas estas cuestións de si non cumplimos a lei ou tal, vostede privatizou a auga, fixo das zonas VIP en Ortigueira, bueno, unha serie de cousas rancias e casposas, verdad? Nosotros o que vamos a facer, e sempre, eu como alcalde, que sí que xurei o cargo, facer cumplir a lei. Pero a lei é tanto o do hostelero como a de persona que denuncia o hostelero. Vostede se olvida da outra parte, que tamén ten dereitos. E cando acudeu ao valedor do pobo, e o valedor do pobo lle dá razón, será por algunha cuestión. Eu entendo, igual que pode pasarme a min, que un teña máis afinidade con uns que con outros. Pero vostede, se é alcalde ou concelleira, ten que velar por todos, non polos que a min me caen mellor. Por tanto, ese é o punto primeiro. O punto primeiro e máis importante. A partir de aí, hai unha ordenanza, e quedou clarísimo aquí, fiscal, e feita por vostedes, no 2004. Por lo tanto, quer dicir, existe ordenanza. E o que se fixo foi, cando hai unha denuncia, automáticamente cumplir a lei, precisamente, pero non o alcalde. Para iso o Concello ten os seus asesores. Ou pensan alguén que o alcalde sabe se a normativa é deste xeito ou deste outro. No? Para iso está o secretario municipal, o interventor municipal e os demais funcionarios do Concello. O noso asesor, sempre o digo, o noso asesor jurídico e o noso asesor económico. E eses son os que aplican a lei, que existe. Por lo tanto, aquí non se persigue nin a uns nin a outros. Se cumple a lei. E nada máis. A partir de aí, entendemos que hai que modificar o reglamento? Sí. Claro que sí que o entendemos. O dixo antes o señor Muras. Eu penso que desde o seu goberno hasta tal, e logo cando veo a pandemia ainda máis, o que se intentou foi beneficiar a hostelería porque se entendía que era un sector vulnerable na pandemia e que non podían abrir, bueno, acordámonos todos de como fora aquelo, verdad? E se intentou axudar.
A todos. A todos. E non levo 4 anos aquí, nin 3, levo 2 anos e uns poucos meses, 2 ou 3. Por tanto, eu non fun a buscar a este hostelero ou outro, non. Houve unha denuncia. E a partir de aí, un non pode mirar para outro lado e deixar a súa responsabilidade. Ten que cumplila. E iso é o que se fai. No fondo do asunto estamos de acordo que hai que reunirse e que hai que ver todo, a parte dos hosteleros, a parte dos viandantes, como dicía o señor Xal, que teñen tamén os seus dereitos para disfrutar do espacio público, e os mandatarios políticos que estamos aquí, que somos 13. E a partir de aí, cumplindo a lei, antes o dicía o señor Muras, e é certo, nos vamos a encontrar con problemas graves que non vamos poder solucionar porque a normativa actual non vai a poder permitir pois que haxa terrazas en moitos sitios que ahora sí. E iso vai ser así. E iso a xente o ten que saber. Por lo tanto, nosotros o que queremos, claro que é que todo o mundo viva e deixar vivir e que todo o mundo, e sobre todo a hostelería que é un motor económico para a Ortigueira, pois se beneficie e, olle, traballe e faigan un gran traballo que o fan ao largo de todo o ano, non? Pero tamén a señora e o señor que van nunha silla de rodas teñen dereito a pasear polas aceras ou pasear polas plazas ou pasear polas rúas, porque a lei así os protexe e nosotros temos que facer cumplir a lei. Por lo tanto, estamos completamente de acordo en xuntarnos a maior brevidade, se esta moción sale adiante, pois intentaremos facer mesas de traballo e asesorados polo asesor xurídico e tamén pola arquitecta municipal e por o señor Candales, o jefe da Policía Local, que xa está facendo informes porque hai outra denuncia para outros locales, por lo tanto xa están facendo informes nesas líneas. Entre todos, pois chegar a un consenso. E en esas nos van a encontrar, por supuesto que sí. E ojalá sea o menos lesivo posible e que todo o mundo pois poida convivir, que é o que queremos todos, por supuesto. Quen non? Quen quere que as cousas non vayan ben e a xente viva e deixe vivir, por supuesto. Pero tanto dereito ten un hostelero como un viandante. E se un viandante denuncia e lle dan a razón desde instancias superiores, pois eso é así. E non hai máis. E nosotros estamos para facer cumplir a lei, que non lle quepa dúbida a ninguén. Para eso estamos. Non para beneficiar a unos e perxudicar a outros. Para eso sí que non estamos. Señora Franco, e entendo que, oye, calquera o pode entender, verdad? Ben, pois vamos a votar o que sería esta moción. Votos a favor? Unanimidade, prospera a moción. Moitas gracias a todos. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día, o expediente 1953/2025, moción presentada polo concelleiro señor Xal Orizales, integrante do grupo mixto, para amosar a condena e rexeitamento de accións xenófogas do Estado de Israel en Palestina. A presente moción non foi sometida a dictamen, tampouco correspondente da Comisión Informativa, polo que debe ser ratificada na súa inclusión no orde do día. Vamos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Abrimos logo, se quere ler, que dé a lectura. Ten a palabra o señor Xal. Vale, leo a moción. Moción para mostrar a condena e rexeitamento ás accións xenocidas do Estado de Israel en Palestina. Nos últimos meses, de maneira máis intensa nas últimas semanas, centos de persoas foron e están a ser asasinadas en Gaza polo exército israelí. A estrategia de aniquilación do pobo palestino non se limita ás masacres recentes. A política practicada polo Estado de Israel, baseada en detencións masivas, batidas policiais, destrucción de vivendas e infraestructuras esenciais, pode cualificarse como un crime de lesa humanidade. Centos de cidadáns
cidadás e cidadáns galegos e de outras partes do Estado manifestaron nestes días a súa dor e solidariedade co pobo palestino. O propio Parlamento galego aprobou por unanimidade unha resolución en defensa do cumprimento das resolucións das Nacións Unidas para poñer fin ao sometemento do pobo palestino e recoñecer os seus dereitos colectivos. Ese acordo propón avanzar cara á resolución dun conflito desigual, no que un Estado poderoso esmaga un pobo que só pretende vivir dignamente na súa terra. Compre exixir o cese inmediato das hostilidades e ataques contra o pobo palestino, porque o respeto á dignidade humana non é compatible co escenario de destrucción e morte que se está a vivir en Gaza. A comunidade internacional debe actuar con firmeza, facendo cumprir a legalidade internacional e as múltiples resolucións do Consello de Seguridade da ONU, que Israel incumpre de maneira retirada. Como galegas e galegos non podemos permanecer indiferentes. Consideramos necesario expresar a máis enérxica condena perante esta operación de limpeza étnica e estas prácticas terroristas contra unha poboación civil desarmada que teñan causado decenas de miles de vítimas. Actualmente xa son centos de miles. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. 1. O Pleno do Concello de Ortigueira condena o ataque criminal perpetrado polo Estado de Israel contra a Franxa de Gaza e reclama o cese inmediato dos bombardeos e agresións contra o pobo palestino. 2. O Pleno apoia os actos de carácter pacífico que se convoquen para expresar a repulsa social diante destes feitos e fai un chamamento á cidadanía de Ortigueira e de Galiza en xeral a manifestar públicamente o seu rexeitamento a este xenocidio. 3. Dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galiza e ao presidente do Goberno español para que actúe en consecuencia. E 4. Difundir nas redes sociais do Concello a seguinte mensaxe. A Corporación Municipal de Ortigueira expresa o seu rexeitamento e condena as accións xenocidas do Estado de Israel en Palestina. Non podemos ficar en silencio ante esta barbarie. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señor Ardeco. Bueno, eu estou de acordo con esta moción, aínda que a mí gostaríame que se estendera a outros países que tamén se atopan en conflito bélico. Ojalá que esta moción fora quen de acabar con esta barbarie, pero, bueno, é un grao de area. Creo que é necesario buscar unha solución pacífica e que non ten que buscar, evidentemente, diplomacia internacional, a ONU, cun esforzo global e evitar o sufrimento de ambas partes. Creo que é imprescindible o alto fogo entre Hamas e Israel e bueno, creo que se nos queda moi lonxe a nosotros, pero bueno, se a unión con estes actos pois pode facer algunha cousa, aínda que, como digo, eso corresponde á diplomacia internacional e a ONU e os outros todo o país para que teñan un consenso para buscar a paz. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, bueno, sempre decimos nestes asuntos que o noso partido é de ámbito local. En todo caso, sí que nos alegra de que, polo menos esta vez, sí que se poida falar e debatir, e non como no pleno pasado, que non se puido... Bueno, que non se puido debatir porque pois o grupo de goberno decidiu que non entrase na orde do día. Entón, bueno, alégrome de que se debata, de que se fale, e despois, pois, no noso caso, pois cada un de nós temos a nosa opinión, pero como partido político, pois o noso ámbito é ámbito municipal. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Nós estamos de acordo con a moción en todos os puntos e agradecemos a Marco Xal do BNG a súa iniciativa de traela a pleno e vamos a apoiar. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartella. Muchas gracias. Pues yo tengo que decir que me duele muchísimo la confrontación que está sucediendo en el Oriente Medio. Me rompe el corazón ver la cantidad, ¿verdad?, de seres humanos que están perdiendo la vida. Y, si me lo permiten, esto me retrotrae también a ciertas imágenes que recuerdo yo, no hace mucho tiempo, de ver a las madres de nuestra patria con los niños muertos en los brazos, ¿verdad?, por las bombas que tiraba ETA.
y que ponía ETA en los distintos lugares de nuestro país. También me duele las muertes que se están produciendo en Ucrania, que parece que ya está un poquito olvidada. Las 370.000 muertes del Yemen, los 25 millones de personas que necesitan ayuda humanitaria urgente en el Congo, los 236.000 muertos en Afganistán, los 500.000 muertos en Sudán, los 300.000 muertos en Irak y los 500.000 muertos cristianos masacrados en Nigeria en el año 2023. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cartelli. Ten a palabra o señor Xal. Bueno, non vou entrar en debate co Partido Popular sobre estas cuestións que acaban de citar, pero penso que desde o BNG condenamos cada unha destas accións que acaba de dicir. De feito, neste rego no Parlamento do Estado español, desde o primer momento pediu a retirada das tropas de Rusia que a súa fronteira solicitou pois unha resolución pacífica do conflito. Tamén se solicita o mesmo en Palestina e comparar pois algunhas das cuestións que acaba de citar o Partido Popular co que está ocorrendo en Gaza non ten punto de comparación. É unha guerra bastante desigual no que un Estado está asasinando un pobo, o palestino. Tivemos iso moi recentemente nos anos 30 e 40 en Europa, precisamente en Alemania. Tivémolo máis cercano no tempo que foi en Serbia e témolo actualmente en outros moitos países. Pero estamos sendo todos e todas como se chama? Espectadores dun crime televisado. Un crime non, un xenocidio dun pobo indefenso o que están masacrando día sí e día tamén. Botando misiles, mandando bombas, matando crianzas que o número actual a día de hoxe, polo que se estima, van 20.000 nenos e nenas, que cuadruplica a poboación do Concello de Ortigueira e que duplica prácticamente a poboación da nosa comarca Ortegal. E ante isto non estamos facendo nada. Evidentemente, desde Ortigueira non podemos facer nada, pero podemos alzar a nosa voz, porque a partir de sociedades civis, como o pasado sábado, aquí en Ortigueira concentráronse casi 200 persoas para reclamar o cese deste xenocidio en Palestina. 200 persoas en Ortigueira. Esas 200 persoas vanse sumando a outras localidades e o pasado luns houve máis de 40 localidades en todo o noso país que se sumaron ás concentracións. En Australia houve unha concentración, unha manifestación con máis de 200.000 persoas. Todos estes actos están conseguindo que, polo menos, Israel se avergoñe do que está facendo. E dito isto, tamén se está conseguindo esta sociedade civil a través das súas movilizacións que estados como Francia, Luxemburgo, Bélxica, Reino Unido, Canadá, Australia, así ata máis de 150 países, 293 que ten a ONU, estean reconhecendo o Estado de Palestina, están pedindo o cese destes bombardeos e deste xenocidio. E se non queda moi claro o que estamos dicindo, creo que foi en Suráfrica, cando foi o do Apartheid, o que se conseguiu foi grazas á sociedade civil, que se empezou a mobilizar. E unha vez que empezou a mobilizarse, a sociedade civil, ese Apartheid, foi paralizado a través de boicots e de denuncias de países que están moi lonxe de Suráfrica. Nós tamén estamos moi lonxe de Palestina, pero podemos, como dixo a señora Rego, poñer o noso grau de arena e dicir desde Ortigueira alto e claro: paremos este xenocidio. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Eu simplemente engadir algunha idea, non? Nosotros votaríamos a favor e nos vamos a abster si nesa moción vira a parte que o BNG non se acordou de poñer ou se olvidou, que que existen unha serie de rehéns, verdad? E que jamás fixo un atentado brutal en terra xudea, verdad? E que a partir de aí pois se sucederon todas estas cuestións, non? E outra reflexión importante, dice vostede que Israel... A ver, é o goberno de Netanyahu, non todos os xudeos, nin todo Israel. É un goberno
que está facendo unha masacre auténtica, unha locura que o vemos todos os días, pero non son todos os xudeos. Igual que na Alemania nazi, eu entendo que todos os alemáns non estaban de acordo co goberno alemán de Adolf Hitler, verdad? Donde se mataron a máis de 6 millóns de xudeos, donde se lles poñía unha cruz, verdad, de David, e non se lles deixaba, ou tiñan o mismo cariz que un can, non podían entrar nos locales. Entón, eu creo que estigmatizar outra vez a un pobo que leva tamén sufrindo toda, bueno, non sei cantos miles de anos, non? Por un goberno que estou de acordo con vostede, completamente execrable, e que eu espero que os tribunales internacionales pois fagan, cando pase isto, o seu traballo e fagan con Netanyahu o que a mí me parece que terían que facer, que condenalo expresamente, non? Pero a partir de aí, eu creo, e hoxe, e llevou a ler a cita, porque hoxe Abu Abbas, na ONU, dixo no seu discurso que sin que se suelten os rehéns que ten Hamás, a día de hoxe non haberá paz en Palestina, nin na Franja de Gaza. Abu Abbas, presidente da Autoridade Nacional Palestina, quer decir que él sabe perfectamente como está o conflito, e para que o conflito se pacifique e as nacións, e aí lle dou a razón, Europa e o resto do mundo medien para que isto acabe, pois todos teñen que poñer da súa parte. E jamás é como sabe todo o mundo, un grupo terrorista execrable. Por lo tanto, eso é o que hai que poñer en riba da mesa. E creo que non é xusto falar de Israel e dos xudeos como a un todo. Non, é un goberno. Igual que na Alemania nazi era un goberno. Un goberno. Non todos os alemáns, nin todos os xudeos. Que estou seguro, e o vexo na televisión, que hai moitas manifestacións en contra de Netanyahu, xente que non comulga con el, pero é un goberno legitimamente salido das urnas e, mentras este, e non é libre de facer o que lle dé a gana, e eu espero e desexo que o leven ante os tribunales internacionales por todo o que está facendo. Pero hai que poñer o punto, eu creo que donde está. E aí está en que para que isto cese, e eu non son un entendido na materia do problema árabe-israelí, pero eu creo que mentres exista un solo rehén, este home non vai a cesar en seguir masacrando da forma que o está facendo vilmente a población palestina. Vamos a votar esta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto, a moción. Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día. Non sei se hai algunha moción de urxencia ou algunha cuestión, non? Perfecto, pasamos. 7. Resolución dictadas pola alcaldía desde a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso a resolucións dictadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporada neste expediente. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Tamén consta no expediente do pleno na que se fai constar os acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local dende a última sesión. Pasamos a rogos e preguntas. En primeiro lugar, pasaremos a comentar as preguntas que quedaron sin contestar no anterior pleno. Vamos a empezar polas do BNG, que nos preguntaba, no pasado pleno, preguntámoslle polos informes que, segundo se nos indicaba, fan realizar os diputados provinciais despois da súa visita á residencia Dolores Díaz Dávila. Nese momento, vostede, co señor alcalde, afirmou que solicitaría ditos informes aos seus diputados. Transcorridos xa
4 meses desde a visita e 2 desde esa afirmación, neste pleno seguimos sen ter constancia de ningún informe realizado polos diputados. Por iso, volvemos a formularlle a pregunta: cando se prevé que estean disponibles os informes solicitados aos seus diputados, sobre a visita da residencia Dolores Díaz Dávila? Como sabe vostede, estuveron de vacacións, eu llo solicitei e aínda non mos enviaron. Cando mos envíen, eu os faigo aquí para que os vexa todo o mundo e vexan que é o que poñen. Sobre o estado dos centros sociais das parroquias. Hai centros sociais que levan anos en mantemento. Algúns piden simplemente unha man de pintura ou arranxar algunhas cousas básicas. Outros teñen accesos adaptados para persoas con diversidade funcional, en outros hai problemas eléctricos ou pingueiras. Teñen un plan de mantemento dos locais sociais, hai datas previstas para atender as demandas das asociacións? Sí, xa estamos neste tema. En todos eles están acometendo obras de mantemento, sobre todo de pingueiras, moitas goteiras, e de pintura e demás. O mantemento das pistas municipais. As pistas municipais seguen sen limpar nin manter en moitas parroquias. É un tema reiterado polos veciños e tamén pola oposición ao longo de todo este ano e o anterior. Chegado á situación de que a estrada autonómica AC862 non se limpou ata o inicio do Festival Internacional do Mundo Celta e a dificultade, a visibilidade ou accesos a núcleos de vivendas das casas rurais. Todo isto despois de que o concelleiro de Obras afirmase que era a primeira vez que o Concello contaba con 3 tractores para facer estas tarefas. Na realidade é que estamos peor que nunca. Cando teñen previsto actuar, existe un plan de mantemento periódico ou só se actúa a demanda? Pois, como sabe vostede, existe un plan e non é certo que non estén as parroquias atendidas e se sigue sobre o orde previsto. Sobre o tema da AC862, pois, como sabe vostede, non é titularidade nosa, pero se fixo antes do festival, como ben vostede apunta, e todo vai sobre o previsto a estas alturas. Sobre as imaxes de estacionamento descontrolado, nas últimas semanas observamos en redes sociais e tamén nos fixeron chegar por varios medios imaxes de vehículos estacionados en zonas restringidas do núcleo urbano de Santa Marta e tamén na praia de Morouzos, creando indignación e malestar por estes feitos. Van reforzar a señalización e o control de accesos colocando algún elemento disuasorio para evitar estas prácticas? Ou cal vai ser a súa actuación ante esta situación? Si, se están reforzando todas estas señalizacións e a Policía Local, pois, como sabe vostede, pois utiliza o tema das sancións cando hai, pois, como dice vostede, que están encima das aceras e demais. Por lo tanto, a Policía Local fai o seu traballo, fai, cando demandan, reforzar as señalizacións e o control de accesos, e, como ben sabe vostede, iso fai a Policía Local. Unha pregunta sobre unha queixa reiterada en prácticamente todos os plenos. Está relacionado con contenedores en mal estado. Seguimos recibindo queixas sobre contenedores rotos ou con cheiro moi forte. Preguntas. Non se ia facer unha sustitución progresiva? Compráronse colectores novos? Sí. Por que non se limpan regularmente ou non se recorre máis ao obradoiro de Aspromor para o seu mantemento e reparación? Xa se limpan regularmente e tamén utilizamos Aspromor e nos van arreglando o que les van podendo. E nosotros, en canto podemos, pois lles levamos para ali e eles, amablemente, pois nos axudan con esta tarefa e yo agradecemos. Sobre a edar despasante e a análisis das augas. Volvemos a recibir preocupacións veciñais respecto da situación da edar despasante e os resultados das análisis das augas das praias.
Poden dar explicacións públicas e tranquilizar a veciñanza, hai informes disponibles, está a estación a funcionar correctamente? Sí, está a funcionar correctamente e non temos este ano, o ano pasado sí, pero este ano ningún informe de sanidade que nos dixera que había que cerrar ninguna playa. O ano pasado sí, recordarán vostedes, pero este ano no, ningún. O sea que este ano estuvo todo correctamente, polo menos en canto a sanidade se refiere. A sétima pregunta que nos plantexa vostedes sobre as obras das que íamos ter novidades antes do verán do 25, senda peonil e o saneamento e a presión da auga en Espasante. A senda peonil é a que ia conectar o que se coñece como a aldea do Porto de Espasante pola Estrada Vella, e a outra é unha obra urxente e necesaria que levamos reclamando, desde fai anos. Como van as xestións destas obras? Cales son os prazos para comenzalas a rematar? Señor concelleiro. Boa noite a todas e todos. Non me debín de explicar moi ben no anterior pleno, porque se comentaba que cando fóramos a Diputación a solicitar axuda para que se acordaran do muro de San Roque, e non la deron, por certo, nesa reunión o presidente me dixera que iba a dar a Diputación 700.000 euros a este Concello no pos adicional. Estuve traballando ca intención, recordemos que este proxecto supera $500.000 en colocalo nese pos adicional. De momento que hemos recibido foron 380.000 euros, falo de memoria, con cual era inviable incluílo nese pos adicional, non? Entón, a idea, sana idea, porque todos os proxectos que fago son para facer, e poñelo, pois será o pos do próximo ano, porque entenderá vostede que o importe desa obra non é fácil de realizar. Vale, entonces, pues ese é o plan, porque tampouco hai moitas máis opcións. Moitas gracias. Tamén nos gustaría saber se valoraron tamén outras obras que propuxemos e que non se incluíron no POS, e que tamén son necesarias e urxentes, como son os saneamentos nas diferentes parroquias, por exemplo en Senra, que é unha obra a medio rematar desde fai 20 anos, ou a beira rúa que conectaría Miñaño e a residencia Dolores Dávila, ao núcleo urbán de Santa Marta, e que foi aprobada nunha moción no pleno. Como ven vostede, claro que hai moitísimas cousas que hai que poñer nos POS e demais. O que pasa que, como ven vostede tamén sabe, os cartos son finitos, entonces estamos traballando en eles. Hoxe veu que levábamos un proxecto para isto, e así se vai a ir facendo todo, non? Porque todo é necesario, pero os cartos son finitos. Pasamos logo ás preguntas que fixo primeiro Ortigueira, que foi unha. Fixeron a solicitude das bandeiras azuis para o próximo ano? Sí. Preguntas do PSOE. Primeira pregunta: estáse activando algún tipo de acción ou intervención pública polo tema dos danos causados polo picudo vermello nas palmeiras do Concello? Todos os anos trátanse, incluída esta de aquí, que gracias a Dios pois está verdecendo outra vez e está ben. Dende hai fai 3 anos, a última intervención foi a semana pasada, o sea que se están facendo intervencións periódicas sobre este tema, non? Que como saben vostedes, pois é algo moi importante porque temos moitas palmeras, solamente hai que ver a Penela, non? Que pois todo o paseo pois está cheo, a avenida toda está chea de palmeras, por lo tanto para nosotros é unha cuestión moi importante porque nos vai a costar bastante este asunto. Segunda pregunta que nos plantexa o grupo do PSOE: cando temos resposta polos custes do Festival Internacional do Mundo Celta 24-25? Hai do 24, hai un decreto da conta de liquidación de data 6/2 do 25 e todavía estamos a recibir ingresos que non, polo tanto non podemos estar en condicións de cerralo aínda, non? O terceiro sería: cantos visitantes recibiu o Concello de Ortigueira
durante o Festival do Mundo Celta. Na oficina de turismo máis de 500 personas se acercaron e deixaron constancia, e aproximadamente en conciertos e demais máis de 110.000 personas nos visitaron. Cada ano estamos vendo que nos visita máis personas. Bueno, eso é un mérito de todos, porque o festival é un gran atractivo do pobo, e eso fai que a xente acuda a visitarnos e a disfrutar de Ortigueira, non? A pregunta número 4: cantos baños públicos provisionais se instalaron do Concello no festival? E nos fai neste mismo... no festival. Son 70 baños en diversos módulos, 10 módulos, e todos conectados á rede e ningún químico. Por lo tanto, máis de 70 baños. E eu creo que estamos en disposición de seguir aumentando este número, que, como ven vostedes, é bastante elevado. A última pregunta que nos fan: fíxose do noso goberno a pista aglomerada de Cancelo a Barbos? Cando se van facer o resto? Todas as que faltan das parroquias, data e cando se vai a sacar adiante? Vale. Les vou a ir dicindo. Estas que lles vou a dicir xa están adxudicadas, xa teñen empresa adxudicada para poder realizalas. Primeira, rexeneración de pista de Xorras en Couzadoiro. Non vou dicir a empresa, pero xa ten empresa adxudicada, por lo tanto, en cuestión de uns meses xa teria que estar rematada. Rexeneración da pista de San Miguel a Deveso en Insua, tamén ten empresa. Mellora de pavimentación da pista de Igresario a Ramil no Ermo, tamén ten empresa. Aglomerado en Cuíña e Luama, tamén ten empresa. Aglomerado en Quente da pista da Bodeguiña a Rocha en San Claudio, tamén ten empresa. Aglomerado en As Neves, en San Adrián, en San Claudio, en Cuíña e en Luama. É a mesma empresa e tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado en Quente nas pistas de San Adrián, tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado na igrexa de San Adrián, tamén ten empresa adxudicada. Rexeneración de pistas San Claudio, Mera, Ermo, Neves, Devesos, Freires, Couzadoiro, Luama, Ladrido e Loiva. Tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado Camiño Cabradoiro, Couce das Taugas, Barral, Coto e Cabanas en Devesos. Tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado Camiños en Casabella, Couzadoiro, en As Neves, tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado Camiños en Braelle, Castelo, Igrexa de San Salvador, tamén ten empresa adxudicada. Acondicionamento das rúas, beirarrúas e elementos de seguridade vial, tamén ten empresa adxudicada. Aglomerado nos camiños de Vilar o Castro en Devesos, tamén ten empresa adxudicada. Intervencións nos espazos exteriores do CEIP José María Laje. Mellora da pavimentación da pista do Ermo San Claudio, ten empresa adxudicada. Rexeneración pistas Mosteiro Senra, tamén. Renovación rede de abastecemento Campo da Silva. Aglomerado Camiños Espasante Céltigos e Ladrido, tamén ten empresa adxudicada. Mellora do camiño de Picón a Furnas, tamén. Renovación de camiño de Salgueirón ao Burgo, tamén. Aglomerado en Quente da pista de Luía a Cancelo, tamén. E por último, rexeneración de pistas en Loiva e Mera da Riba. Entón, esas son as pistas que xa están adxudicadas e que van a salir en estos 2-3 meses. Pero bueno, xa se están facendo e estas son as que se poido decir que xa están adxudicadas, feitas e en trámite para facerse.
Voto Salgueirón. Despois miramos aquí, porque teño unha pila delas, miras a ver se paso o papelillo e o ves. Vamos a facer contestación das preguntas do BNG que meteu por rexistro. Preguntas do BNG, reunión coas delegadas do SAD. A pregunta é: chegounos a petición de trasladar a este pleno unha pregunta que precisa unha resposta urxente e clara se finalmente o señor alcalde e entendemos tamén a Conselleira de Servicios Sociais teñen pensado darlles unha cita para unha reunión a delegada do SAF. Sí. Pola información que nos trasladan que hai máis de 3 meses. No, o 6 de agosto foi a petición. E xa se lle comentou a delegada que estamos pendientes da RPT, que eu a quería ver con elas, ese borrador que nos está para chegar e para ver como queda o seu colectivo e ver con elas cousas. Vai o goberno municipal recibir a delegada? Sí. En canto teñen previsto facelo, seguramente a semana, que non o vexo ben, a semana próxima. Xa falei coa delegada e xa lle comentei que seguramente xa teremos ali o borrador. Consideran razonable manter traballadoras dun servicio público esencial á espera durante máis de 3 meses? Xa lle digo que non foron 3 meses. Para unha simple reunión, non se tuvo a reunión con elas porque aínda non estaba ese documento que eu quería traballar con elas. Por eso, e aparte a delegada o sabe. Por lo tanto, tal. Nos pon, e rogamos por pura cortesía institucional e respeto ao traballo que realizan que se lles dea resposta canto antes. O vamos a facer porque se o SAF atende con puntualidade ás persoas dependentes, non me cabe duda, non estaría de máis que o Concello faga o propio coas súas traballadoras. Para iso vamos estar aí e para iso falaremos con elas. Segunda pregunta que nos plantexan. Aparición das ratas no centro urbán de Santa Marta. Desde a nosa entrada nesta corporación no ano 23, vimos insistindo prácticamente en cada pleno nun asunto que semella ter gran interese no goberno municipal, pero si por parte da nosa veciñanza a situación dos colectores en todas as parroquias, levamos tempo sinalando que este descuidos, algúns en tapas, outros cheos de suciedade acumulada e outros que pasan varios días sen ser baleirados, converteuse en depósitos de lixo, en descomposición e cheiros molestos. Este escenario de colectores en mal estado, lixo acumulado e solares abandonados crea un caldo de cultivo perfecto para a aparición de roedores, concretamente ratas, que, como sabemos, aproveitaron este abandono para propagarse pola vila. Vostede poñendo unha ortigueira... Bueno, agora, decir, os municipios... os múltiples avisos que demos non... En canto ás plagas, nas plagas, a situación chegou... Podría ler eu as preguntas? Sí, casi mellor, porque mas deron aquí e non a vexo ben. Léalos usted, sí. Bueno, sí. Bueno... Non pola luz, porque as mandaron señaladas. Concretamente ratas, que, como sabemos, aproveitaron este abandono para propagarse pola vila. Agora, e grazas a omitir os múltiples avisos que demos nos plenos, a situación chegou a un punto preocupante. Varias veciñas e veciños fixéronos chegar fotografías de ratas polas rúas de Santa Marta, de Ortigueira. Polo que non falamos dunha lenda urbana nin dunha película de suspense, senón da realidade cotiá que xa está xerando unha lóxica preocupación veciñal na vila. Compre lembrar que, segundo os expertos, unha praga de ratas pode converterse nun dos maiores riscos para a saúde pública, xa que transmiten unha gran cantidad de enfermidades e son, ademais, unha das pragas máis difíciles de controlar unha vez instaladas. Por todo isto, preguntamos ao goberno municipal... Eso xa o vexo que estas non as teño... Sí, bueno. Primeira,
vai adoptar medidas urxentes de limpeza, reparación e mantemento cos colectores en todas as parroquias. Sí. Ten previsto un plan específico de desratización en Santa Marta e, de ser o caso, nas demais parroquias. Xa o temos, non con nosotros, sino xa de antes, con unha empresa especializada neste ámbito. Vale. Pensa o Goberno que sigue mirando para outro lado resolverá este problema ou asumirá dunha vez por todas a súa responsabilidade en materia de salubridade pública? Nunca deixamos de ter a responsabilidade, sempre estamos pendientes de todo isto. De feito, xa lle digo que temos unha empresa especializada para este tema. Vale. Bueno, pon aí o rogo. Ben un rogo que tome moi en serio este asunto e que non quede arquivado nun caixón ata o seguinte pleno, porque as ratas, ao contrario que o actual goberno municipal, non entenden de prazos burocráticos nin de trámites administrativos. Moi ben. Terceira pregunta. Sí, convenio asociacións. En agosto de 2023 preguntamos por primeira vez sobre os convenios coas asociacións. Daquela, a resposta foi que se ia volver o de sempre, como se viñera facendo. No pleno de xaneiro de 2024 repetimos a cuestión ao comprobar que non houbera ni modificación ni novidade algunha. En febreiro deste ano volvemos a insistir, lembrando que xa levábamos un ano sin información ao respecto, e de novo a resposta foi pouco máis que escorrer o bulto. Chegados a este punto, entendemos que o asunto dos convenios coas asociacións e agrupacións debe ser un segredo da Xunta de Goberno local, ou ben un tema que require dunha maduración máis lenta que a elaboración dos orzamentos municipais. Por iso, preguntamos ao Goberno municipal: vanse facer finalmente convenios coas diferentes asociacións e agrupacións? Xa se están facendo, de feito. Se a resposta é sí, cando teñen pensado formalizarlos e con que criterios? Con moitas das asociacións xa viñeron por aquí e moitas delas xa están utilizando os seus locais con total normalidade, e agora no que vai a ser os presupostos que xa estamos a falar cos grupos, e en próximas fechas con algún xa falaremos incluso a próxima semana, xa ven isto recollido. Bueno, entón, a terceira pregunta de aquí deste bloque non ten sentido, porque xa responderon que sí, pero, bueno, rogamos que polo ben da transparencia da planificación asociativa se ofreza por fin unha resposta clara, porque a vista está que o silencio administrativo pode ser moi elegante, pero non serve nin para programar actividades, nin para manter viva a participación social. Cuarto, axudas escolares. Despois de moito insistir, primeiro con preguntas e rogos no pleno, despois coa presentación dunha moción para que se redactara, e máis tarde, volvendo a interpelar sobre o mesmo asunto nos plenos, vémonos na obriga de volver a traer aquí a cuestión das axudas escolares. É certo que finalmente o Goberno pode argumentar que publicou as bases, mas non deixa de ser igualmente certo que se fixo cunha publicidade bastante discreta, por non dicir nula, e cun prazo de solicitude tan escaso que houve familias que non se entraron a tempo para poder solicitala. Recordo que eran 4 días para solicitala, sen publicación nin promoción. Para o BNG, esta ten que ser unha medida de apoio real para as familias. Compre lembrar que, a estas alturas, co curso xa iniciado, moitos concellos teñen publicado con tempo suficiente as súas bases, facilitando que as familias poidan planificarse e acceder ás axudas sen andar a contrarreloxo e ter un pequeno alivio nestas datas. Por iso preguntamos ao Goberno municipal: 1. Para cando ten pensado facer públicas as axudas escolares de Ortigueira cun prazo realista e útil para as familias? Este ano? Cal vai ser exactamente o prazo de solicitude que se manexa? Outubro e novembro. Vanse ter en conta algunhas das propostas feitas polo BNG para mellorar tanto a redacción como os prazos destas axudas? Sempre temos en conta o que nos dice o BNG. E rogamos que non se limite a dicir que xa se fixo algo como que marca un trámite, senón que se adopten medidas serias, claras e útiles. Porque se o objetivo é apoiar as familias, se cadra, a primeira condición debería ser non poñerles máis dificultades das que xa teñen. Moitas Logo, gracias. temos aquí Teñen uns rogos, uns rogos registrados, que é un rogo cidadán que nos enviaron sobre o uso das redes sociais. Recibimos de maneira reiterada un montón delas. Sí. Na nosa caixa de correo unha queixa veciñal, o uso partidista das redes sociais do Concello. Moitas persoas consideran vergoñento que un medio institucional, que debe ser de todas e de todos, se empregue como se fose unha conta particular dun partido político en concreto. Falan das redes sociais como do boletín do Concello, de ambas cousas. Para nós non é un tema novo, xa advertimos desta práctica en varias ocasións. De seguir nesta liña e vendo o acontecido noutros concellos,
vai ser necesario presentar unha queixa valedora do pobo que acabará recomendando a elaboración dun regulamento claro para o uso das redes e da web municipal, precisamente para garantir a imparcialidade, obxectividade e respeto á cidadanía. Por iso, lle rogamos ao Goberno municipal que deixe de empregar as redes sociais do Concello con fins partidistas e, dous, que se elabore un regulamento para o uso destas canles institucionais, garantindo que sexan realmente unha ferramenta de información pública e non propagandística política. Logo temos outro rogo noso, que desde o BNG seguimos pedindo unha solución á regulación das intervencións das portavocías dos grupos municipais. Propoñemos que cada portavoz dispoña de ata 2 intervencións, cun terceiro turno só no caso de ser citado ou por alusións, e sempre con tempos máximos fixados. Por exemplo, o primeiro turno de 6 minutos, o segundo de 3 minutos e o turno extra de 2. Entendemos que isto permitiría axilizar e centrar o debate dos distintos puntos da orde do día. Vimos hoxe que só temos un turno de palabra e non deixan tampouco moito debate. Soltar aquí o que tiñamos, pero despois non se pode debater. E así mesmo rogamos que todas aquelas preguntas que non se respondan no propio pleno conten cunha resposta por escrito no prazo máximo de 15 días tras seren formuladas. Moitas gracias, señor Xal. Fora dos rexistros... Sí, perfecto. Sí, teño aquí un par de preguntas e rogos. Preguntas primeiro. Sí. Sí, é unha pregunta con rogo. Pode explicar a Concelleira de Cultura ou o Goberno Municipal por que razón aprobou unhas novas bases de contratación da Escola Municipal de Música que manteñen categorías e retribucións inferiores ao Grupo 2, cando existe unha sentenza firme do Tribunal Superior da Xustiza de Galiza de 22 de xullo de 2025 que obriga precisamente a recoñecer esa clasificación profesional e a pagar máis de 20.000 euros en diferenzas salariais a 2 profesores. O sea, incumplimos a lei e volvemos, temos unha multa e volvemos a convocar mal. Polo tanto, tamén rogamos á Concelleira de Cultura e ao Goberno local que adapten de inmediato as bases de contratación á sentenza firme do Tribunal de Xustiza galego, recoñecendo a realidade das funcións docentes, evitando así novos litixios que poden supoñer un grave prexuízo económico e para o Concello de Ortigueira. E logo, apareceron hoxe así tamén así de repente, vimos que hai unha factura a pagar ou unha licitación do Goberno Municipal da Alcaldía sobre unhas botellas de auga cun prezo de 250 euros, que nos gustaría saber de cales son. Claro, pero estas xa as temos. Entón, tamén parece un gasto innecesario, 250 euros. Non temos 500 euros para o Queremos Galego, pero temos 250 euros para unhas botellas de metaquilato ou bio non sei que era, bilisilicato. Pero son regalos que serán institucionales. Exactamente, claro. Para iso sí que temos, para outras cousas importantes, non. Pareceme correcto. Aí as intereses de cada quen. Despois tamén, polo que xurdiu hoxe no pleno, non? Que me fixo bastante gracia, fala vostede de facerlle caso á valedora do pobo, de coller e do que diga, aplicalo directamente, e veume a cabeza que o primeiro Ortigueira presentou tamén unhas queixas á valedora do pobo sobre unhas actas, teño entendido que aínda non as teña, nós presentamos tamén queixas á valedora do pobo, e siguen tamén sin atender. Ademais, a valedora do pobo contéstanos a nós, por exemplo, de que o Concello de Ortigueira nin sequera se digna a contestar. Entón, para algunhas cousas sí que podemos facerlle caso á valedora do pobo, pero para outras non. Entón, aí, cando falaba vostede de que fai cumplir a lei, pois evidentemente con estas actuacións queda un pouco entredito. E, pola nosa parte, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Rego. Perdón, a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Nos non tiñamos preguntas, pero ao fío do que acabo de dicir vostede sobre os presupostos, entendínlle que xa tivo algún contacto con algún partido sobre os presupostos, entón que se convocou. Bueno, entón a mí me gustaría saber a quen se convocou, porque ao noso partido non. Entón, vai tardar 2 meses en decirme a quen convocou para o... non o sabe... Pois seguramente, creo que non levo eu, pero non sei se pode decir, señora Rego e señor
Jaime? No, pero é que o alcalde acaba de decir que xa se convocou a algún, entón a mí me gustaría saber a quen se convocou. Sí, comenta. Sí. Pero lle estou preguntando, e penso que teño dereito a sabelo, porque o presuposto penso que é de todos, non é só seu. A mí me gustaría saber, e ademais, que sabe que pasa? Que non teño o micrófono. Sabe que pasa? Que dá a sensación de que se non mo quere decir, pois debe ser que esconde algo. Entón, a quen tuveron xa... Eu non lle... Si fai o favor. Xa lla fixen 2 veces, pero ya volvo a facer. Con quen tuveron xa algún contacto sobre o presuposto, porque acaba de decir vostede hai un momento que xa tuvo algún contacto con algún partido sobre os presupostos. Eu creo que usted entendeu mal. Iso estaban falando das asociacións e das agrupacións. Non, estaba falando do presuposto. Foi o que lle entendí. De feito... Señor Franco, xa lle recollín a pregunta. Claro, eu creo que estaba falando das agrupacións e das asociacións. Se me permite agora a min falar. Usted non se preocupe polo presuposto. Isto eu non uso a palabra, se non lle importa, estou facendo as preguntas e os rogos, entón non me quito o micrófono. Continúa entonces, señora Franco. Ben, bueno, xa vexo que hai, aquí hai, digamos, partidos de primeira e partidos de segunda, partidos cos que xa se ten contacto para os presupostos e partidos que, bueno, pois despois viremos aquí, bueno, en fin, vou cos rogos. Vimos de pagar unha sanción de Augas de Galicia de 18.000 euros por vertidos en ladrido. 18.000 euros porque nos reducen a sanción. Realmente a sanción é de 30.000 euros. Outra de 5.000 euros que reducida pasamos a pagar 3.000 por vertidos en Laxá, San Claudio, Barrosoto e Cancelo. Isto xa ven sendo recurrente e ven sendo preocupante porque 2 anos e pico despois de estar no goberno, a pesar de que vostede decía que todo isto iban a solucionar vostedes no primeiro ano, xa iban a ter todos os saneamentos solucionados, pois resulta que seguimos pagando sancións e non calquera sanción. Penso que unha sanción de 30.000 euros, home, non teño expediente, pero debe ser algo bastante grave para ter que pagala. Seguramente o ano que ven a teremos que volver a pagar. Saben canto está invertindo agora mesmo Augas de Galicia en distintos concellos de Galicia? Seguro que nin o sabe, nin se preocupou por sabelo. Bueno, pois eu sí. 55 millóns de euros. En concellos como Malpica, Ponteceso, Dumbría, Paderne, Ribeira, Coristanco, Frades, Noia, Ribeira, en fin, un montón de concellos. Teño aquí o listado, está publicado na página web de Augas de Galicia. Sabe canto están invertindo en Ortigueira? Ese seguro que sí que o sabe, non? Non, porque está privatizada a auga, como vostede ben sabe. Estou falando de saneamentos. Penso que vostede nin escoita, nin lle interesa, encima se burla deste tipo de cousas. Bueno, pois así nos vai. Augas de Galicia leva os saneamentos, por si non se enterou todavía. Bueno, pois en Ortigueira, como vexo que non o sabe, pois xa lle digo eu tamén, están invertindo 0 euros en Ortigueira. Iso sí, pagamos sancións ano tras ano. En Ortigueira pagamos, en outros concellos invirten. Hai uns días acudía vostede a un congreso da Asociación de Xóvenes Emprendedores de Galicia. Ben, a mí parece moi ben todos esos actos, pero eu, como alcalde de Ortigueira, a mí me gustaría que lle prestase un poquinho máis de atención ás empresas do seu propio concello. Non sei se entre tantas cousas que ten, tantos actos e tantas festas e tantas reunións, non sei se lle dá moito tempo de pasar polo polígono industrial. Non sei se vai algunha vez por ali. Se non vai, bueno, pois eu pídolle que vaya algunha vez. Incluso que vai algunha vez a hora que é de noite, pois ás 8 da mañá, ás 7:30 da mañá. As beirarrúas están totalmente desfeitas. Hai basura por todas partes, basura que aínda está de cando os coches aparcaron no festival, pois hai basura polas fincas, polas beirarrúas, polas calles, etc. Hai ervas que nacen nas beirarrúas que xa son máis altas que as persoas.
Na zona por donde está a gasolineira non hai ningún tipo de iluminación. Están todas as farolas sin funcionar. Eu penso que temos moito que facer aquí polas empresas. Ahora mesmo hai unha edificación que está próxima a facer un supermercado. Gustaríame que lle prestase un poquinho máis de atención ao polígono. Xa sei que hai pouquinhas empresas ali, pero son as que temos, habería que cuidalas. Tiña un rogo tamén con respecto ao que comentou o compañeiro Marco Xal sobre o tema da Escola de Música e o tema da bolsa que sacaron outra vez con unha categoría profesional que o xulgado xa dixo que non era a correcta. Entón, tampouco entendo moi ben porque despois desa sentencia, de que se xa firme esa sentencia, se volve a convocar unhas bolsas cunha categoría que xa o xulgado nos dixo que non era correcta. Digo porque seguramente, co que pasou, esta bolsa seguramente se xa recurrida. O meu rogo que miren un pouco este tema, porque ao final os que van a sufrir as consecuencias deste tipo de cousas, desta maneira de actuar, van a ser simplemente os alumnos da Escola de Música. Rogolles tamén que hai unha parte da pista de Suñín, de San Adrián, que quedou sin amañar desde hai uns anos. Ali siguen vindo os 3 nenos, siguen tendo problemas para o tema do transporte escolar. Entón, nos gustaría que amañasen ese trociño que quedou hasta a zona que quedou hasta as viviendas. Tamén en Barbeita nos comentan os veciños que a pista pola que baixaban os nenos para coller o transporte escolar leva sin limpar tamén bastante tempo. De feito, non pasan por ali, teñen que pasar por unha zona privada para poder acceder á parada do bus escolar. Entón, rogolles que faigan o mantenimento e a limpeza desa finca. Coméntanos tamén veciños da rúa As Pontes, creo que as alcantarillas por donde terían que filtrar as augas pluviais están prácticamente tapadas todas polo aglomerado. Entón, cando chove moito, as augas baixan pola rúa porque baixan como un torrente, digamos, porque esas alcantarillas están prácticamente pechadas. Queixase tamén os veciños da Rúa Madalena do estado da travesía, que quedou bastante deficiente. Queixase tamén de que teñen contenedores cheos de papel e sen recoller, que avisaron xa moitas veces, avisaron durante varios meses, que os contenedores siguen desbordando papeles sen recoller. Tamén nos comentan os gañadores dos premios de Carnaval que aínda non cobraron os premios gañados, xa o Carnaval que xa foi, xa nin nos acordamos, rogamos que axilicen un pouco os pagos desos premios e que para a seguinte convocatoria que non tardemos 6, 7, 8, 9 meses en pagarse esos premios. Outro rogo para o señor alcalde, porque tamén o vin outro día, é o bon que ten que publique todo nas redes sociais, porque así nos enteramos do que fai. O vin outro día promocionando un camiño de Santiago que non era evidentemente o camiño do mar, por suposto estaba fora de Ortigueira. Entón, coméntolle, porque tamén non sei se o sabe, pero yo digo para informalo, de que hai uns días 10 peregrinos procedentes de, creo que era de Andalucía, se quedaron nun local de hostelería de Ortigueira, facendo noite, facendo gasto e facendo cousas. Entón, eu pídolles, rogolles que cumpran aquela moción que aprobamos neste pleno, que sinalicen e que promocionen dentro do Concello, que non o están facendo, que promocionen o camiño que é noso, que é o camiño do mar, que é o que nos pode beneficiar a nosotros, a hostelería, aos empresarios, aos veciños, á poboación, etc. E por último, rógolles encarecidamente a vostede, a Concelleira de Servicios Sociais, que non permitan que os servicios sociais estén pechados ao público. Parece ser que esta semana tamén nos avisaron varios veciños, volveu a ocurrir que quixeron acudir a facer as súas consultas e o servicio estaba pechado. Entón, rogolles que faigan o que teñan que facer para que haiba xente sempre dispoñible para atender as persoas, porque entendo que é un servicio, se todos os servicios públicos son importantes, entendo que este o é aínda máis. Entón, non pode volver a ocurrir que estén pechadas as portas cando a xente teña algunha
consulta ou algunha cousa que facer en servicios sociais. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vou facer unhas preguntas. Primeiro, cales son as medidas activadas para atraer novos emprendimientos no Concello de Ortigueira? Outra pregunta, cal é a política posta en práctica para facer frente á grave disminución anual da poboación no Concello de Ortigueira? E outra pregunta é se considera suficiente ter un baño por cada 1571 visitantes no Festival Internacional Mundo Celta no ano 2025, tendo en conta, pois, 110.000 visitantes, pois 70 baños, pois non é suficiente. Entonces, bueno, máis que pregunto un rogo que hai que reforzar o tema dos baños. Outra pregunta que teño é, bueno, veciños de Espasante, ven aí unhas cámaras instaladas ao lado dunhos contenedores, que en realidad non sei se esas cámaras as instalamos dentro do Concello ou se instalou un particular. Pero, bueno, a pregunta é se teñen coñecemento destas cámaras e, despois, por outro lado, é que se é un tema do Concello, temos que señalizar que existen esas cámaras e, bueno, e que función teñen e todo este tema. Bueno, despois, outros veciños tamén nos piden axuda para o tema de, bueno, aquí na zona do Club Náutico parece que hai concertos ou houbo concertos hacia altas horas da madrugada, non? Entonces hai queixas en este sentido, molestias, e dinos, bueno, pregúntanos se ese local ten licencia, e no tema de horarios, ainda que lles expliquei que o tema de horarios é un tema que controlan dentro do cuartel, pois tamén queren saber que horarios teñen que cumplir e na medida posible que dentro do Concello se faiga algo para que non volvan a pasar estas cousas, sobre todo no cara ao verán que ven, agora xa seguro que non hai ese problema, non? Esta queixa é da atrás. Despois, bueno, queixas por moitas zonas do Concello, o tema dos desbroces, que van con moito retraso e que en algunhas zonas non se fixen todo o desbroce. Tema de recollida de lixo, tamén que se reforce na medida posible o tema de recollida de lixo. E con respecto a isto tamén quero dicir algo, dentro do rogo, que por parte da Policía Local que supervise, que eu mandaba facelo, todos estes enseres que se colocan fora de datas ao lado dos contenedores, que investiguen de quen son e que sancionen. Porque por distintas zonas de Ortigueira, agora estes días na Penela, pois temos camas, colchóns, somieres e de todo o lado dos contenedores. En outras zonas do Concello, mesmo na carretera das Pontes, xa a Parroquia das Nieves e todo eso tamén se ven residuos ao lado dos contenedores. Entonces, hai unha normativa, hai un anuncio que se recolle a primeira e segunda semana do mes e iso hai que cumplilo. Eu, en algunha ocasión, sí que me ten pasado e teño mandado a Policía Local investigar e propoñer a sanción porque, senón dentro de pouco, pois, teremos todos os contenedores cheos de residuos ao redor. Bueno, no tema de pistas e todo eso que se axilice o máximo posible a contratación. Bueno, xa me contestou a todas estas pistas que ainda veñen do noso goberno que están axudicadas, non sei se quedará algunha todavía, creo que algunha que queda, e bueno, e despois que se empecen a facer xa as outras que están aprobadas por Diputación. E tamén, bueno, traía tamén a queixa de servicios sociales que tamén queren que haxa alguén para atender a xente e bueno, o de sempre, que se mire de atender ben a servicios sociais e que non haxa estes problemas. Hai pouco parece que había 13 persoas de baixa e, bueno, todos sabemos o que é, que eu levei servicios sociais directamente, pero na medida do posible vedes que non é fácil, que cando estabais aquí no pleno tanto metedes protestado con respecto a servicios sociais, incluído vostede, señor alcalde, ben ve agora que o tema de servicios sociais é un tema delicado, complexo de levar
e que non sei como será no futuro, pero é bastante delicado este tema de servicios sociais. Igual que o tema de recolla de lixo, exactamente igual. Outro problema que temos é os desbroces, outro problema máis. Entonces, son problemas que xa había antes, pero que antes víaselles unha solución moi fácil, pero agora vedes que non é tan fácil xestionar todo isto, non? Nun concello tan grande como temos. Pero, bueno, entre todos temos que axudar a que todo funcione o mellor posible. E nada máis por a minha parte. Pois moitísimas gracias a todos e vamos a dar por rematado o pleno. Gracias e ata o próximo pleno. Fora de cámaras é unha norma que temos agora. Porque la denuncia fue porque están anclados en el suelo. Yo sé que Orilla Mar puso una mampara porque el viento vino y le tiró cinco sombrillas. Y eso puede matar a cualquiera. Yo no lo hice nunca por mal. Y desde que hubo la normativa, yo cumplí. Yo tenía un permiso para 20 mesas con las correspondientes sillas y una mampara. Había que recoger la terraza de noche, y barrerla. Y lo llevo haciendo desde que fue peatonal y se puso eso. Incluso era peatonal desde las 12 de la mañana. Y yo abro local a las 12 de la mañana. Sigo haciendo todo por la normativa que había vigente, que ahora no hay ninguna. Incluso hay otra normativa que se habló de una y se habló de las sanciones. En otra normativa. Que te puedo decir lo que eran. Eran 30 céntimos, 0,30, para una leve. Para una grave eran 60 y para una muy grave 1 euro por metro cuadrado de la terraza. Yo sigo cumpliendo con todo. Y todos los que estamos aquí ven cómo están las otras terrazas, que ni se recogen ni se barren. Eso lo sabemos todos, ¿verdad que lo sabemos todos? Y yo hoy hablé con Jaime por la mañana. Yo no quiero meterme con nadie ni quiero ningún follón. Le dije, mira, como no tenéis ni acera en la calle, porque antes era peatonal, en esta calle no hay acera. Le dije, yo retiro bueno, ya la iba a quitar.
a cumplir con todo, porque hasta ahora o fixen. Ahora mismo estou indefenso, total. Mañá vente por aquí. Faláxedes do festival, pero o único que ten os servicios abertos é este local, o meu. E non quero máis xa para nada. Me importa todo, xa tres pepinos, arranco todo a punto. Pero vou ir adiante. Xa o digo aquí, Nos vemos mañá. Isto non é normal. Es por aquí e miramos. Está facendo ahora mismo non é normal. Moitas gracias.